O albergue xuvenil das Sinas, no concello de Vilanova, ponse a punto ás portas do verán. O complexo da Xunta está sendo obxecto dunha completa intervención. Con ela búscase dar resposta ás necesidades dos mozos e mozas que pasan aquí as súas vacacións estivais. Estamos levando a cabo uns traballos de mantenimento das instalacións moi intensos, cunha inversión cercana aos 180.000 euros para renovar tanto todos os pabellóns, é dicir, tanto no ámbito de favorecer un mellor uso, non? Telos un poquinho mellor adecuados ás necesidades dos mozos e das mozas, tanto, xa digo, o interior dos pabellóns como exterior e tamén as cuestións de equipamento de mobiliario que son importantes. No albergue traballan contra o reloxo para telo todo a punto o 1 de xullo. Ese día arrancarán aquí os campamentos, como sempre, cunha alta demanda. Con todo, este ano só poderán participar 60 rapaces. A capacidade vese reducida desta volta ao 50% dentro do protocolo deseñado contra a COVID, unhas medidas que, tal e como aconteceu no pasado verán, garanten a seguridade de todas as persoas usuarias. Sabemos, porque temos a experiencia do ano pasado, que se poden facer campamentos, mantendo as distancias, mantendo todos os protocolos de seguridade e que as familias teñan claro pois que os seus fillos aquí van a estar seguros, a estar o máximo tamén disfrutando das actividades, baixo tamén as medidas de seguridade. O que non mudou coa COVID é o espírito do albergue, que mantén o seu atractivo programa de lecer para un público de entre 13 e 17 anos. Son actividades nun 80% todas náuticas e, pois a rapazada tamén merece, non? Despois dese comportamento exemplar que tivo maioritariamente a mocidade galega, vir a pasar un verán á altura, obviamente, do seu comportamento, e aquí estará tamén o equipo de monitores reforzado tamén para atender todas as necesidades. A visita da rapazada a Vilanova nos meses de verán é xa un clásico que se repite dende hai 70 anos, unha experiencia que de seguro moitos dos 240 mozos que pasarán por aquí este ano lembrarán por moito tempo.